Oh,
sin micro, creo que o mellor micro que temos é a propia voz, e eu vou facer en galego como non, porque son as letras galegas. Esta peza que acabamos de tocar era o paso doble de Lampay e a Milla del Estedo, da zona da Ulla, e vamos a seguir ca Muñeira do Iro.
vamos a seguir un ritmo centroeuropeo, adoptamos tamén xa o noso reloj tradicional, que é a polka. Así que para todos vos, unha é fácil para bailar, pero que tira na máis unha polka, pois ten éxito. cambiar otra vez de ritmo, vamos a irnos para una jota, en este caso es una jota acompañada con voz de gaita, así que para todos dos, jota de gaita.
Viñeiras contamos outra vez as nosas mozas do baile, a Muñeira de Vila de Cruces. vai chegando a nosa intervención. Digo que non vos vallades porque chegaron 3 peixes de Cataluña e seguimos o sector. E bueno, para rematar a Relloiso vamos a tocar unha muñeira, concretamente unha muñeira recollida, vamos, escoitada dos campanillos de Vila García, e como non vamos a hacer sí, tocarla con as panderetas, ampliamos gaitas. Foi un placer estar aquí con vos. Somos poucos, pero ben amigos, así que un placer contar con vosa presenza, enchestes os nosos ouvidos e vosos aplausos, así que con todo el vos, me digas a vos, gracias.